Os barreños e barreñas son grandes pezas de forma troncocónica que poden desenvolver certa barriga, incluso ata acadar tendencia globular. Os barreños son polo xeral moito máis grandes que as barreñas. Os barreños empregábanse especialmente para as labores da matanza, para a zorza, etc. É frecuente que teñan reforzos de vincos ou cordóns horizontais e ás veces verticais e bocas grosas. Unha variante dos barreños son os barreños da colada, con picho de desaugue, que se usaban para lavar a roupa. As barreñas usábanse nas casas nas labores de lavado, na cociña e para preparar diferentes alimentos, ou incluso na matanza, para recoller o sangue dos porcos. Estes recipientes producíanse nos 4 centros oleiros, a excepción dos barreños da colada, que tan só se fixeron en Bonxe e Gundibós.